Todo listo para darlle a benvida un ano máis ao ciclo Butaca da Banda Municipal de Música de Pontevedra. Hoxe presentaron o calendario deste primeiro ciclo. Serán concertos, todos eles gratuitos, que terán lugar os domingos e celebraránse en fins de semana alternos. Agás no mes de xaneiro, que terán lugar os días 7 e 14 e no Nadal. En decembro, que debido ao fin de ano, cambiarase a data para o 28 de decembro. A verdade é que a calidade da banda ben o merece, é unha das actividades culturais que creo de maior nivel que se está a dar en este momento na cidade e ademais de balde. Polo tanto, é unha ocasión fantástica para poder disfrutar destes magníficas actuacións da banda. Dende a presidencia desta Banda Municipal de Música de Pontevedra animan a todo o mundo a participar e formar parte destas citas musicais. Anímovos a todos a poder vir aos concertos, a ver a banda de Pontevedra, que eu xa son varios os ciclos que presentei aquí, pero teño que dicir que a verdade é que este é bastante ambicioso, bastante variable. E o director desta banda dixo esta mañá que o repertorio deste primeiro ciclo de concertos será aberto e dinámico. Hoy en día todos somos conscientes de que la sociedad quizás opta por otro tipo de actividades más encaradas hacia el ocio que hacia la cultura, ¿no? Con ese condicionante también intentamos hacer un ciclo lo más atractivo posible, dinámico y sobre todo abierto a un público moi dispar. Este domingo, 15 de outubro, ás 12 da mañá, dará comezo o ciclo de concertos da Banda Municipal de Música de Pontevedra, cunha cita titulada Grandes Oberturas.